Ola, bos días, chamome Charo e represento a Charo López Atelier. Este ano sería a miña terceira participación na Mostra do Encaixe de Camariñas. Outros anos participei con deseñadores complementando con complementos as súas coleccións. Este ano, ademais de participar con Amaya Fernández Blanco e a súa colección de noivas, tamén iba a presentar a miña propia colección. Intentaba unir esa tradición do encaixe de Camariñas con outras artes moi tradicionais como son as flores de seda e utilizando ferramentas tan extrañas como estas. Pero bueno, ao final non pode ser este ano. Temos que quedar na casa e temos que quedar porque é moi importante que nos coidemos e que nos poñamos a salvo. Non é unha situación normal, é unha situación totalmente excepcional, pero así o temos que facer, polo ben de todos. Non estar en Semana Santa en Camariñas, non entrar pola mostra, non poder falar con todos os participantes internacionais, ver o que traen, ver as súas creacións e, sobre todo, non poder estar xunto coa xente de Camariñas, con eses nenos que aprenden a palillear, con esas señoras, con esa tradición, con esos voluntarios e con toda a organización, a verdad é que é unha pena. O que sí penso é que ao final 365 días pasan voando e que cando nos demos conta estaremos aí, estaremos outra vez na mostra presentando coleccións fabulosas e que, bueno, eu creo que se somos capaces de poñernos a pensar e sobre todo calar 2 minutiños, escoitamos, non escoitades vos as palilleiras palilleando, creando esas maravillas a unha velocidade que eu non consigo entender porque me parecen auténticas heroínas da tradición e do encaixe. Así que, por favor, esperemos uns días, 365 pasan voando e pronto nos vemos en Camariñas. Un bico moi grande.